importante foi en España. Por lo tanto, creo que é un batacazo de Zapatero, gracias a Dios, polo ben de España e polo ben de Galicia. Así avaliou o rexedor lalinense os resultados electorais. A ledicia era notoria con resultados como o da parroquia de Xaxán, de onde é natural o alcalde. 87,20% na miña parroquia, o 8,54% PSOE e o 2,44% o Bloque. Tamén foi importante para o PP no Deza, con resultados que, de repetirse municipais, daría ao PP a maioría en todos os municipios da comarca. O Deza non só resiste, senón que sube. Todos estes resultados son prometedores para Crespo, que se sinte reforzado cun Lalín que votou ao Partido Popular en máis dun 65%. A media máis alta de todas as comarcas de Galicia. A media máis alta do Partido Popular. Non creo que haxa ningunha comarca de todo Galicia donde o Partido Popular sacara o 62,31% dos votos frente ao 25,96% do PSOE e o 8,42% do Bloque. Por tanto, creo que somos, se non a comarca máis votada, das máis votadas do Partido Popular. E logo, por último, xa decir que en Lalín, dos 23 ayuntamientos, o resultado máis abultado, sin dúbida, de todos os partidos, non só do PP, é o de Lalín, do Partido Popular en Lalín. Lalín obtén o 65,89%. Despois de Lalín, o que máis votación ten en todo Galicia é Ribeira, co 61,33%. Logo, a Estrada, o cal é unha boa nova para nós, porque é o terceiro concello en votos máis importante agora mesmo do PP. E na Estrada obtense o 53,44%. Enhoraboa por José.